O novo almacén, que nun principio se destinará a pirotecnia en Catoira, non só puxo en pé de guerra a veciñanza, sino tamén os partidos políticos da vila. Ao goberno local e ao Partido Popular non lles gustou que o líder do BNG o sinalase como culpables de autorizar o uso do almacén, e denuncian que Castaño está intentando facer política co asunto. É que o BNG non sabe o traballo que nos realizamos aquí no Concello. Eu estou aquí no Concello todos os días, os concelleiros traballamos, atendemos aos veciños, o BNG ni siquiera sabía que nos subimos cos veciños arriba antes de que subira ninguén, que nos falamos co propietario da pirotecnia, que nos enseñou os propios permisos ali que ellos exigín eu personalmente ao propietario da pirotecnia acompañado de 2 veciños que viven ali, que foron os que deron inicio a toda esta protesta. Os populares quixeron matizar que apoian a veciñanza e que tamén están en contra de que o almacén se destine a pirotecnia. Nós somos conscientes de que o propietario da pirotecnia reúne unha gran cantidad de permisos que ten aí, nós somos conscientes tamén das necesidades e dos problemas e do sentimento que teñen os veciños ante ese medo sobre a pirotecnia, e creemos que se nos necesitan nos vamos a estar. Se eu son un deses veciños que vivira aí en Dimo, eu tamén probablemente tampouco me gustaría da pirotecnia. O Concello sinala que a empresa só lles solicitou a construción dun almacén para a labranza, algo que non podían denegarlle, e que o uso de almacenar materiais pirotécnicos foi solicitado á subdelegación do Goberno. Aí terá que dirimir a lei e terá que dirimir os órganos competentes. Neste caso, o maior órgano competente creo que é a subdelegación do Goberno, que é quen debe dar os permisos e quen ten o tema de explosivos e todo este tema de tal. Debe ser a subdelegación do Goberno quen dé permiso, e se os veciños non están de acordo, deben loitar contra esa decisión, por suposto, e nós estaremos ao seu lado apoiando sempre. Os populares tamén quixeron matizar que, aínda que colaboran co goberno local, son 2 partidos totalmente diferentes e que a autorización do permiso é só función da alcaldía. Tamén defenderon a súa xestión colaborando co Concello, buscando desenvolver proxectos no municipio e solucionar os problemas da veciñanza.